Un total de 44 zonas de Vilagarcía, o que supón máis de 500 vivendas e empresas, veránse beneficiadas polo programa de universalización de infraestructuras dixitais para a cohesión única de banda ancha do Goberno Central. Grazas a este plan, ampliarase o servizo da internet ata estes fogares. En Sobradelo, vai a ser en 200, van a poderse ver beneficiadas desta extensión da rede de banda ancha 223 vivendas. En Cornazos, 79. En Carril, 64, en Faxilde, 54, en Cea, 30, e despois as 72 vivendas restantes pois se van a repartir entre Vilaxoán, Bamio, Alaxe, Rubiáns, como decía o Sisto, Trabanca, Sardiñeira, Trabanca Badiña, Fontecarmo ou Alomba. O obxectivo deste plan é conseguir que o 100% das vivendas teñan un bo acceso a internet, un servizo cuxa necesidade quedou patente durante a pandemia. Unha das cuestións que vimos que non estábamos todavía suficientemente preparados foi a necesidade que tivemos todos de teletraballar, e para iso temos que ter unhas boas conexións. É certo que en moitas ocasións o noso rural adolece desas posibilidades, así con esta modernización da rede de banda ancha se van a mellorar moitas condicións. Nesta primeira fase actuarase sobre 44 zonas de Vilagarcía que non teñen un bo acceso a internet, pero aínda quedan outras 106 zonas nesas condicións. Nas vindeiras fases actuarase sobre estes lugares para alcanzar a totalidade no 2025. Chegar no 2025 ao 100% do territorio, pois queda para sucesivas fases que se van a aproveitar con os fondos europeos para seguir facendo actuacións durante este tempo. Nesta primeira fase, estas son as 44 zonas que lle van a corresponder a Vilagarcía, pero se o obxectivo é no 2025 o 100%, pois evidentemente vai haber sucesivas fases. Os traballos para a instalación da rede xa están en marcha. A previsión é que se complete esta primeira fase cara ao 2024.